Hola chicos, que tal? Bueno, hoxe temos aquí connosco alguén moi especial. María José, que é autora de algúns dos libros que temos á venta na tenda, unha escritora galega que ven nos contar unha cousiña que trouxo por aquí. Hola María José, contanos. Hola, Cata. Gracias por invitarme a vuestra preciosa papelería Carlin 4 Caminos, aquí da Coruña. Bueno, saúdos nenos e nenas, papás, mamás, avós, avoas. Venimos a contar un conto, pero bueno, antes de contalo, queríamos facer dúas preguntiñas, a ver que vos parece, nenos e nenas. A primeira é, que temos aquí na Coruña que está pegadiño ás praias, como lambendo as praias? A ver, contestadme a ver se que vos ocorre. A ver... Non sei, María José, que será? A ver, dinos aí, ti, a ver, que será? Pois o mar, temos un mar moi grande, non? E outra preguntiña moi doada. Que paxaros voan por riba do mar, das casas, das rúas, aquí na Coruña? Teremos algunha pista por aí? Bueno, pois igual coñecedera moito, porque a veces está polas rúas, e a veces entenderá cando vas pasando por aí. Son as gaivotas. Amigo, e temos algunha na tenda hoxe, non? Temos aquí unha gaivota moi linda, mirad que guapa. E como se chama? Chamase Sonia, a gaivota Sonia. E este é un conto que vos vou a contar a continuación. A gaivota Sonia. Sonia, a gaivota, ten unha pata rota. Mirade a vendaxe na patiña, pobriña. Que lle pasaría? Ímolo ver. Como é moi tarabela, mancouse na ribeira. Mira que volta deu, ai, pobriño. Como se magoou. A súa nai deixouna no fogar mentres ia a traballar. Claro, como estaba mancada, tivo que quedar na casa. E que lle diría a súa nai? Miña filla, teño que marchar. Aí tes contos e a Xan, o mellor can. Mirad, aquí están os tres. A mamá gaivota, Sonia e o can. O canciño, Xan. A travesura de Sonia tivo un castigo ben bonito. Mira de cantos libros. Non se vai aburrir, non, a Sonia. Mais ao ter unha pata mancada, ler non era cousa doada. Claro, ten un problema, Sonia, que non pode ler ela soa os libros. A ver que se lle ocorreu. Para poder facelo, pediulle a Xan, o canco que ninguén se leva mal. A ver que lle pediu ao seu amigo Xan. Canciño, suxeitame o libro, mentres eu leo, por favor, cho pido. Xa vedes, pediullo por favor. Así tedes que facer sempre, nenos e nenas, pedir as cousas por favor. Xan, movendo o rabo, aceptou o encargo. Aí está movendo o rabiño, ves? Xan é tan bo, que aínda fixo o seguinte. Ata sacaba a lingua e pasaba a folla ao rematar de ollar a pequena gaivota. Pasáballe a lingua a folla, eso non o fagades vos, non, por favor. Cando mamá chegou, a Sonia, coa pata curada, atopou. Xa está sana. Mira que ben. E a mamá está moi contenta, claro. E que atopou tamén a mamá ao chegar a casa. E tamén a Xan, o garimoso can, con moitos contos fermosos no chan. Vaya morea de libros, o que leron os nosos amigos. Nai e filla, moi ledas, xuntaron os seus picos e apertáronse cun abrazo moi lindo. Mirade a da mamá, que longa e que suave. E así acaba a historia desta sabia gaivota chamada Sonia, da nai e de Xan, o bo do seu can. Así, aquí rematou o conto, nenos. Pois rematou o conto. E, bueno, este contiño, os dibuixos tan preciosos fixos Margarita, a miña irmá artista, e eu escribí a historia. Se queredes ter unha vosas más, ide a buscarla aquí, nesta preciosa papelería de Carlin 4 Caminos da Coruña, que está na rúa Pose.
Bueno, moitísimas gracias pola visita, María José. Vémonos prontiño. Gracias. Chao, chao.